O Centro de Investigación en Tecnoloxías da Información e as Comunicacións, CITIC, foi creado no ano 2008 pola Universidade da Coruña para impulsar a I+D+I aplicada ás TIC. Situado no campus de Elviña, dispón dunhas instalacións de máis de 3.200 metros cadrados destinadas a ser un punto de encontro entre a universidade e a empresa, onde se combinan departamentos de I+D do sector TIC con investigadores procedentes do ámbito universitario. A estrategia do CITI, aliñada coas políticas I+D europeas, estatais e autonómicas, está enfocada especialmente á transferencia tecnolóxica e á internacionalización. Toda a actividade do CITIC se organiza ao redor de tres áreas tecnolóxicas de coñecemento científico. A área de Ciencia de Datos e Información está centrada na xestión e análise de datos, solucións baseadas en sistemas de información e aprendizaxe máquina, recuperación de información, sistemas de almacenamento de datos e Big Data, estatística, modelos e métodos matemáticos, simulación e sistemas de información xeográfica. A estruturación do centro permítenos crear equipos de traballo multidisciplinares e a medida para cada proxecto de I+D, seleccionando aos mellores investigadores en cada disciplina. A área de percepción, cognición e interacción comprende os aspectos da intelixencia do software aplicando técnicas de intelixencia artificial, sistemas baseados en coñecemento, sistemas intelixentes, sistemas recomendadores, visión artificial e procesamento de imaxes dixitais, así como a localización e monitorización de movementos. Para nós, os investigadores, o CITIC é un mecanismo imprescindible para trasladar ao sector productivo e á sociedade o traballo que desenvolvemos. A área de arquitectura de computadores, sensórica e comunicacións está orientada ao hardware e máis a mellora dos aspectos funcionais do software. Nela implementanse solucións relacionadas coa computación de altas prestacións, computación na nube, computación gráfica, sensórica, localización e posicionamento, comunicación sen fíos, ciberseguridade, internet das cousas e contornas intelixentes ou smart. Toda a actividade do CITIC se desenvolve baixo os máis estritos estándares e certificacións de calidade e I+D+I. No ano 2016, a Xunta de Galicia acredita o CITIC como Centro Singular de Investigación para o período 2016-2019, o que supón recoñecelo como único centro TIC galego con este distintivo. Investigamos no CITIC, lideramos proxectos internacionais e consolidamos a nosa participación en programas como Horizonte 2020. É moi gratificante ver que os nosos resultados como persoal investigador reverten directamente en beneficios sociais. Facemos análise e visualización de grandes nubes de puntos. Vemos máis alá do que ven os nosos ollos. Desenvolvemos técnicas para inspección automática dos pavimentos dos aeroportos. Ofrecemos obxectividade nas inspeccións para unha maior seguridade. Aplicamos técnicas de inteligencia artificial. Facemos máis fácil a comunicación entre as persoas. Para unha empresa como a nosa, contar cun centro como CITIC supón unha visibilidade e unha cobertura tecnolóxica constante. O CITIC sitúase así á vangarda da investigación e a transferencia do coñecemento, postas ambas ao servizo da sociedade e do desenvolvemento económico, no ámbito das tecnoloxías da información e as comunicacións. Apostando pola investigación e a transferencia. Universidade da Coruña. Coñecemento útil.